E o 23 e 30 de marzo serán as datas elixidas para rutas dos máis cativos, con percorridos en apenas dificultade e con kilometraxe adecuado para a idade dos nenos. Estas rutas están pensadas para rapaces de 7 a 16 anos, o cal non quere dicir que rapaces de 5 anos poidan participar porque van a acabar sin ningún tipo de problema. A primeira das rutas, que será do día 23, sairá da Praza do Concello con dirección a Cañoteira, Figueroa, Aguións, Toedo, Santeles, campo de fútbol de Aguións, onde será o habituallamento e regreso á Praza do Concello. A do día 30 a dos rapaces sairá da Praza do Concello con dirección a Uzande, a Somoza, con habituallamento no campo da festa e regreso á estrada. A do día 7 de abril vai transcorrer polo Val de Liñares, percorrendo tramos da Ruta do Salmón, Praia Fluvial, Liñares, Moreira, Trasmonte, Barbude, Paradela e Aguións. E a do día 14 dirixirá xa a zona de Penerada, Ouzande, a Somoza, para subir ao Monte Cabalar. Recalcar que estas rutas van ser gratuitas por parte, vaise dar unha peza de froita e un agua a todos os participantes, pero recordarlle que, según a climatoloxía, que aparte do que se lle aporte, que leven algo máis de bebida, máis de fruta. E tamén recalcar que será obligatorio o uso do casco.